O voto favorable a esta proposta do Partido Socialista de Galicia, do Grupo de Ano. E, en segundo lugar, señora presidenta, se me permite, aproveitar esta intervención para corrixir algunha eiva notoria que ten o Platerga respecto do que debe ser o noso país. Falo literalmente repasando, obviamente, ese plan para esta intervención, pois vostede pode comprobar como na página 20, na sección 2.1 do mesmo, cando fala do noso país, de Galicia, defíneo como unha rexión. Eu creo, señora presidenta, que estas incorreccións deberían de ser rectificadas en textos que son importantes, máis aló de que tamén aproveito para sinalar que este texto debería de estar, obviamente, xa sobrepasado ou mesmo como nel se plantea, suxeito a outro tipo de revisións. Certo, verdade, é que este sería o único documento que teríamos para prever todas estas catástrofes ou esta política de emerxencias da que se está a esbozar a falar nesta iniciativa. Pero certo, verdade, é que este Platerga queda coxo porque tan só nos fala de ou define o que deben ser os riscos naturais entendidos como nevaradas, inundacións, temporais, choivas, seísmos e demais, pero o propio Platerga nos indica que o que habería que facer é justamente traballar nas consecuencias, non, destes feitos que son de carácter estrictamente meteorolóxico. Pero claro, efectivamente, como é obvio, nese plan hai unha eiva sustancial e é que non hai ningún tipo de protocolo suxeito ou unha norma a que nos tenamos que acoller para xustamente definir como debemos de actuar unha vez que vivamos estas catástrofes que estamos a vivir, sobre todo na xente do noso mar. Tamén é certo que hai un Real Decreto, o Real Decreto 407/92, que justamente fala deste tipo de riscos, e si é certo que é unha norma antiga e entende que estes riscos non son riscos especiais, aínda que eso é así, di que efectivamente teñen que estar suxeitos a planes específicos de actuación. Pero recentemente, en xullo de 2013, hai unha normativa específica no conxunto do Estado para esta cuestión e pide o que o señor Val xusto insta na primeira parte da PNL, que é xustamente instar a elaboración de protocolos propios en cada unha das comunidades autónomas. É a verdade que respecto a esta cuestión tamén repasei onde bastantes dos protocolos que hai no conxunto de distintas autonomías, ende logo sería cando menos, non? Propicio que tiveramos a ben esta realidade para evitar o que hoxe está a pasar, ou mesmo para evitar o que ten pasado con os grandes temporais de Nadal, no que, por exemplo, en Laxe arrasou prácticamente co pobo, mesmo desmantelou, tivemos a oportunidade de conocer in situ, fuimos o compañero Fajardo e Maiseu a conocer in situ os danos que se teñen causado por mor destes fenómenos naturais e meteorolóxicos. Pero certo, verdade, ten razón o señor Val, é que estamos nas mesmas, no día de hoxe, eses danos están sin arranxar, están sin avaliar, e o que é máis grave, é dicir, a nosa xente do mar, que sería un dos sectores principais, estructurais do noso país, do noso pobo, do que deberíamos de falar exactamente agora, pois dá igual que non teñan nin para darlle de comer os seus fillos por mor justamente desas inclemencias temporais que están impedindo que podan salir a fainar. Por tanto, claro que esta iniciativa, en cada un dos seus puntos, os cinco puntos que incorpora son absolutamente sensatos. O primeiro deles, como dixen, a instauración dun protocolo de actuacións semella que debería ser así, nun país normal xa teria que ser así, é dicir, as nevaradas, e demais non chegaron a bodas, son práctica habitual, sobre todo na xente do mar. En segundo lugar, claro que a día de hoxe, dende decembro, é dicir, que ainda non teñamos unha avaliación dos danos materiais, pero dos danos tamén nas rendas das persoas, das familias, que non saibamos pois o que está a pasar, pois é lamentable. Por tanto, claro que nos vamos a esa petición, e desde logo unha, se me permite o señor Baixa para culminar, claro que o tema do seguro de mal tempo, é dicir, que semella que estamos racañando, perdón pola expresión, se é necesario, o retiro nas cuestións que son sustanciais ou principais neste país, é dicir, algo tan elemental como que vivimos en Galicia e que hai homens e mulleres que viven do mar, as mariscadoras que están a pé de traballo todo o día e que levan meses sin poder faenar, no caso
de moita xente de fora, que se lleven xan privado justamente deste seguro que se tiña neste país, pois semella cando menos que non é normal. Por tanto, claro que os cinco puntos que incorpora esta iniciativa son correctos, e mesmo, como dixen ao principio, é dicir, con ese plan chamado nacional, que é dicir estatal, do xullo de 2013, xa tiñamos que ter un protocolo de actuación para estas realidades. Por tanto, imos a votar a favor.